Durante a pasada legislatura, o Grupo En Marea presentou diversas iniciativas no Congreso dos Deputados para a rehabilitación do Pazo de Goiáns que foron rexeitadas sistematicamente polo goberno do PP. Boiro Novo agarda que esta situación mude agora que accedeu ao poder un goberno socialista. No novo contexto que se abre no Estado, cun goberno do Partido Socialista, no que os nosos compañeiros do Grupo Parlamentar de En Marea apoiaron non a calquer prezo, sino para que aquelas cuestións nas que coincidíamos, nas que había unha conexión, nas que había votos favorables de ambos os grupos, pois puderan sair adiante. E unha desas cuestións é a rehabilitación integral do Pazo de Goiáns. Entendemos neste momento que temos que ser moi incisivos, que non podemos esquecer que a Madrid lle debe a Boiro máis de 500.000 euros para a rehabilitación deste pazo. Algo similar acontece coa recuperación medioambiental do Esteiro afectado polos constantes vertidos da rede de saneamento. Litoral moi degradado, un litoral que aínda por riba durante estes últimos meses foi tristemente famoso polos verquidos que hubo ali por culpa dunha obra mal feita por parte da Xunta de Galicia e que nós creemos que debe de ser recuperado para que os veciños e veciñas do Esteiro poidan disfrutar dese magnífico lugar, non? Entón tamén será unha das cuestións que imos levar ao Congreso dos Deputados a través do Grupo En Marea, que o PSOE mostrou no seu día, cando gobernaba o Partido Popular, a súa disposición a votar a favor. Estas non serán as únicas iniciativas que volve presentar En Marea, que ten por obxectivo recuperar aqueles proxectos debatidos no Congreso que no seu día contaron co voto favorable do PSOE.